Somos Xavi y Ramón y vimos vos a recomendar este libro, Atlas del Universo. Ten moito contenido, así que recomendámolo para cuarto, quinto e sexto. Podes aprender a estudar. Hola, bo día, chamo menina. E hoxe vou recomendar este libro titulado O lápiz máxico de Malala. Gústame e pareceme interesante porque ten varios valores importantes. Por exemplo, un deles é que todos somos iguais e temos os mesmos dereitos. Este libro pareceme apto para nenos que teñan máis de 8 anos. Gustoume moito, espero que a vos tamén. Chámome Sara e vou a recomendar Sunakai. Teño 9 anos e este libro recomendo para nenos de 9 anos, máis de 8 anos. Gústame moito porque falas sobre que pasaría se seguimos contaminando os mares. Os animais que ven ali, por exemplo, peixes, comen, pensan que as botellas de plástico ou máis contaminantes son comida e o comen e morren, ou se quedan enganchados como as tortugas. Hola, chamome Marco e os vou recomendar Los Cinco y el Tesoro de la Isla. Es un libro de comedia y es muy divertido. También, pues, siempre tienes intriga de lo que va a pasar en el siguiente capítulo o en el siguiente libro. Os recomiendo para más de 6 años.